Rondalla, o término rondalla, ou como o define a Real Academia, pois eran 4 bandurrias, 2 guitarras, 3 tal, e 3 ou 4 voces. Sobre todo, para cantar, bueno, pois iso, que se iba a cantar as mozas a beira da ventana, nese sentido, pero o que é o término rondalla para nós, pois é un conxunto de 50, 60, 100, aquí a de Valladares chegou a ter 100 e pico de tal, e uns tocan pois algún instrumento musical, pero outros todo é castañuelas, panderetas, cristos, cunchas, roncos, todo o que queiras. Tronzadores, que hai moitos que levan un tronzador e van facendo ruido. O importante é facer ruido. Eu creo que a rondalla desde como a miro eu por aquí, pois iso, é facer, non é facer ruido, é facer ruido sincronizado, entendo? O sea, que a cousa vai acompasada e que máis ou menos haya sentido do ritmo. Yo la llamaría rondalla de reyes, porque las rondallas también en Galicia y en otros sitios de España son las rondallas de cuerdas, de bandurrias, de las tunas, ¿verdad? También, realmente es la primera rondalla, es más antigua que las nuestras, esa rondalla es la que se le llama rondalla per se. Yo a la nuestra le llamaría rondalla de reyes. En Pontevedra lo tuve que definir a la gente de allí porque fuimos a hacer una actuación allí y a Llarín también y no sabían lo que era. Entonces me preguntaron. Claro, porque eso solo es conocido en plan claro. la zona Rías Baixas y ya está, llegas a Pontevedra y ya nadie sabe lo que es la Correcto, rondalla. pero Pontevedra ciudad. O sea, ya era, ¿qué es esto? ¿Qué estáis tocando? ¿Por qué vais por la calle tocando? Y así vestidos. Entonces yo les expliqué que era una agrupación musical de gente del pueblo o de la zona que tocaban instrumentos tradicionales y que solo se hacía en la época de Navidad. No sé cómo quedó definido, pero mira que chulo. Eso fue lo que les dije. Eu creo que o máis importante da rondalla, aparte dos veciños e dese espírito de comunidade, é a música tradicional, que é un pouco que nos xunta, ainda que agora metamos música tamén máis moderna, e así creo que é a base da esencia dos instrumentos tradicionais, tanto en percusión como na melodía. Tradición galega pura e dura, o sea, máis que galega da nosa zona. Tradición pura e dura, porque ver xente que ven por afán, por divertirse, por pasar as navidades facendo unha familia, unha piña, co poucos componentes que podamos ter, non sei, é algo que non son capaz de escribilo porque é unha cousa que me encanta. Rondalla é un grupo de música, por suposto, pero é máis, non? É como unha familia, porque ao final todos se conocen, todos, bueno, arrópase, non? E ao final, se falta un, sempre se preocupan de que lle pasou, onde está. Para min é unha forma de pasalo ben, pero digamos que para min é unha coña seria. O sea, pasando ben, pero dentro dun orden, non? Que haxa, ante todo, disciplina, educación, é a poder ser facelo ben, non? Entendo que dende fora pode chocar un pouco, porque sí que é un pouco raro, a verdade, un concepto raro, pero creo que todo o mundo que lle explícase que unha vez mira unha actuación dunha rondeira, pois está chulo. E considero que é máis chulo estar dentro e vivir o eso de sair coa xente, estar, estás 100 persoas ali metidos, pois estás con moitísima xente.